hoxe celebrouse en Santiago o Consello da Xunta. O remate da mesma compareceu o presidente da Xunta de Galicia. Entre outros temas tratados, falou do prezo do leite na comunidade, que, segundo o goberno, medrou máis de 4 céntimos dende o mes de xullo. O prezo do leite en orixe medrou en Galicia máis de 4 céntimos dende xullo do ano 2012. Eso significa que o prezo do leite en Galicia se incrementou un 15%. En febreiro do ano 2013, último dato disponible, o prezo do leite situouse na nosa comunidade autónoma nos 32,66 céntimos, sendo un dos máis altos que acadamos dende o ano 2009. En febreiro de 2013, último dato disponible, o prezo do leite situouse na nosa comunidade nos 32,66 céntimos, un dos máis altos dos acadados dende a crise do 2009. Segundo a Xunta, este feito é consecuencia da entrada en vigor en 2012 das medidas do chamado paquete lácteo e as actuacións da Xunta e da Administración Central, tendentes a vertebrar a cadea alimentaria e aumentar o poder negociador do sector produtor. O informe recolle tamén como feito destacado que por primeira vez en moito tempo se suaviza de maneira moi marcada a diferenza do prezo en Galicia respecto ao do resto de España, xa que baixa dende un diferencial de 2,85 euros por 100 litros en setembro de 2012 a 1,35 euros por 100 litros en febreiro de 2013. Isto representa unha reducción do 52,6% neste diferencial. O estudo analizado hoxe polo goberno galego incorpora ademais información sobre a evolución do sector lácteo nos ámbitos do Estado español e internacional e constata, por exemplo, unha baixada da produción en toda España, agás en Castela-A Mancha, comunidade onde sobe. Esta disminución é moi acusada na zona centro da península, o eixe Asturias, Castela e León, Extremadura, Andalucía e Madrid. Os prezos máis altos que históricamente se viñan dando en Valencia rexistráronse neste caso na Rioxa.